Empezamos chovendo, como sempre. Non para de chover, Oh, bueno, polo menos o desagüe funciona. E en Atro, sigue chovendo. Sí, menos mal que dixo Rosa que iba a mellorar o tempo, sí. Bueno, temos que sacar aquela trancallada toda dali, Carlos, que vai vir ora o hormigón. Para dar non parou de chover, para a soleira voulle botar igual, que a auga de aquí encargo meu de que desaparece. Matías, ti non vas poder pintar hasta que seque o formigón. Hasta que pare de chover. E eso tamén. Se lle dixen a Matías que pintar hoxe, iba a ser algo difícil, pero bueno, a ver se non chove. O traballo do pintor e do carpinteiro viuse tamén comprometido polo tempo do Val do Doura. Carlas tivo que deixar de lado moitas das súas tarefas para cooperar no proxecto común. Comecei a facer os acabamentos da madeira, pero bueno, xa vin que necesitaban axuda co formigón e fun a botar unha man. Pedíronme facer unhas arquetas, un encofrado, que non marcha o formigón. Ao final, albanés e carpinteiros, primos irmáns. A pesar da rivalidade futbolística, Matías tentou cumprir coa súa tarefa no mínimo descanso da chuvia. Matías pintar vai pintar, outra cousa que agarra a pintura. Pero bueno, hai que aproveitar este claro, porque senón outra vez empapado. Aproveitando que a elevadora seguía enlamada, o pintor tirou de pistola mentres os albanés preparaban a reforma Estrela de Riñou. Chegou o formigón, ainda non temos tapada a zanxa, terei que buscarlle unha solución. Este litro escubreto que é, pásalle por riba ao tubo e só armaga ao momento. Está vale? No, chegou que nunca queríamos que chegara. Pois, a ver se non chove, se quer. Buenos días, trae un pouco de hormigón. Bueno, xa habrá que botalo. E habrá que botalo. Vamos ter que deixar algo chimpín. Sei o que hai. Bueno, arrima yo aí litros. Pois nada, como o do formigón non entraba para dentro, pois dixo de se vai enchendo nos chimpíns, tira para dentro, e nada. Eu tiraba e Adrián estendía. Pois agora tiramos aí unhas tablas en riba e a carrexar o hormigón. A tregua acordada entre Rosa e os deuses da chuvia chegou para encher de ilusión a todos os habitantes de Belenda. Aproveitade agora que non chove. Marisol, Sulet, víname a veure, víname a veure. Sol, Sulet, víname a veure, Catinfred. Foca todo aí! O canto catalán de Carlas e unha lixeira raiola subiu a dopamina dos albaneis, que se bastaron sós para tirar toda a soleira. Non me tocou estirar o formigón. O uruguaio quedou libre para botar as primeiras brochadas á casa. Dixo Matías que iba a ser complicado pintar hoxe, pero bueno, agora parece que non chove e hai que aproveitar este plazo. Eu non sei cantos metros cúbicos ten esta soleira, pero Adrián dixo que iban vir do formigoneiras cheas. Litos carrexaba. Adrián nivelaba, eu engazaba un pouco co rastreiro. Bueno, entre os tres, pois, vai todo máis doado. Pois claro, tivemos que amañar aí cunha porta bella para pasar co chimpín, rompeu a porta, rompía todo con que pesaba co formigón, bueno. Hai que recoñecerlle a Litos que na visita previa á reforma da propiedade de Marisol advertiu que a carga de traballo era desorbitada para unha semana. Visto en perspectiva, a reforma do Val do Dubra incluiu cimentacións, drenaxes, demolicións e reconstruccións. Traballo sen dúbida exagerado para un equipo tan pequeno en condicións absolutamente adversas. Pois metinlle un tubo de drenaxe todo na volta do garaxe, boteille todo grava por arriba, e agora non vai ter problema de auga no cabanote. Está todo ciscado polo medio, a ver onde metemos agora a madeira. A falta de pouco máis dunha xornada de traballo, máis a máis que probável segunda feira, chegaron aínda algunhas pezas de madeira necesarias para rematar. A máis, a tella do pendello, muros e fachadas aínda están faltos case de comezar. Vamos a dar caña ahora antes que empiece a chover, senón se non acaba. Bueno, habrá que aproveitar mentre non chove, senón isto vai parecer Camboya. Certo é que a Belenda semellaba territorio de guerra e pouco menos dunha xornada. Mais tras a batalla campal, os 4 lexionarios saíron suficientemente airosos para afrontar cos últimos folgos a nova tormenta. Para iso contaron con armas de construcción masiva que resultaron capitais nun primeiro combate gañador. Pois agora xa que teño todo regleado polos puntos, agora collo a regla vibradora e doulle unha pasada e xa queda listo. Mentres Adrián facía uso de tecnoloxía punteira para sacar adiante a soleira, o carpinteiro tiña que conformarse con encaixes tradicionais que deixaran entrever as súas sempre orixinais e innovadoras construcións. Quero facer as estruturas, unha pérgola pequena, algo para guardar a leña e deixala preparada, claro, por enriba da soleira non podo andar. Que?
dices nada? En plan que fue a soleira ou que? E fixache a tisao, claro. Case fixen eu toda, ti que fixetes? Era o que te serviu o cemento todo. Pillacho tudo, a formionada. Mas te ya rastrillei o case todo, deixe bien pouquinho ao final, non te queixarás. E case non manchaste nin as voltas. Eu aí non me mancho, pero mancho-me limpiando a casa cando collo de limpadora, cousa que tú non acolles. Bueno, pode ser. Hola. Ei, que rapaces. Ai, que caralitos. Rodrigo, estou tan canso que non teño ganas de me der un corroso. Bueno, polo menos botastes a soleira. Xa boa, polo menos non hai o barrizal que había. Xusto cando teño a grava toda estendida e non hai lama, aí aparece Rosa. Bueno, sabín que deixastes un tubo de drenaxe. Ben, bueno, mellorou moito, porque, bueno, non tiña xeito. Eu imagínome que Marisol estará contenta. Home, que tiña aquí a entrada que... Claro, e os pendellos aqueles era todo un barrizal. Tiña que, sí. tiña que entrar sempre para dentro cos pés enlamados. Eu me imagino que ela estará contenta. Que pasa? Que eu non, porque temos unha soleira, pero non temos nin os muros salpicados, nin a casa pintada, non temos a tella colocada, hai que reforzar. O que hai que facer xa o sabemos, non fai falta que non lo diga. O que pasa é que, bueno, o tempo foi o que foi e eu non sei se o daremos feito e o paluns todo. Ah, bueno, por certo, e Carlos? Marchó a por parafusos. Ah, bueno, é como vai. Temos moito cortado e agora cando veña a fabricar. Sabedes que imos ter que vir luns, Sí. e el ten que deixar as cousas todas listas. E aos carpinteiros, ahora que lle den caña, que ahora non teñen excusa e xa teñen aí o garaxe todo aplanado. Non é unha bronca, é un recordatorio para que seades conscientes do todo que queda por facer e que estamos a xoves. Xa. Que mañán a melloría vais notar, pero pouco, no tempo, e pintar, descansa mo fin de semana, Matías, e ven tú luns coa forza toda para empezar a primeira hora e darlle a pintar, e agora xa marchades, última hora, descansar ben esta noite, mañán, co tempo nos aguanta un pouquiño, se podes enfoscar un pouco, enfoscas un pouco. Sí, cos bloques mollados. O fin de recuperamos forzas, e luns rematamos e entregamos. Primeiro dícenos que fagamos a madeira, que traballemos, que hai que acabar, que non está nada feito, que non sei que. Logo dícenos, bueno, xa podedes marchar, que non sei que xa queda pouco. Esta muller non hai que non entenda. Eu confío en que ides dar o máximo. Pois veña, agora xa marchades. Sí, que vamos marchar, e logo non hai que fazer nada aquí. Nunca se acabar, Carlos non ten que acabar, que mañá non ven. Bueno, Vamos marchar, marchamos de boa gana, no. Rosa ten unha facilidade para encenderme rápido, parece unha mecha dun cohete. Pois, cando acabedes co que tendes planificado para hoxe, marchades. Vale? Moi ben, Veña, Rosa. ata mañá. Chao, Rosa. Chao, jefa. Após unha compra express, un Carlas, aínda convalecente, tornou á propiedade de Marisol para esgotar o seu mandato. Rematou encaixes, ensamblou e aparafusou para proxectar galiñeiro e leñeiro a falta só da cubrición exterior. Co labor cumprido deixou os seus compañeiros orfos, pero guiados para o seu remate. Rapaces, macho, vale? Todo ben, calma. Estás invitado, cando queres. Boa viaxe. Bueno, de momento... Vémonos na Vou próxima, recuperar ¿no? o bebé. Sí, sí. Podes volver cando queres, Rey. Hacemos una cena de Nadal o... Sí, hombre. Hola, tía, la Chao, Carlos. Macho! Veña. Chao, chao.